Buenos días, gracias por vir a todas e a todos. Imos dar continuidade ao noso ciclo de Seminario de Descarga. Este é a segunda das conferencias que facemos no ciclo deste ano. Hoxe temos como convidada a Uxía Iglesias de Viejo, que nos vai falar o título da súa palestra, da conferencia, Aldeas Galas, as aldeas que resisten na periferia das cidades, non? Eso de aldeas galas é unha especie de broma intelectual, non? Que ten que ver con o referente de os cómics, as bandas diseñadas de Goscinny e Uderzo, non? Do Asterix, non? Pois, eu teño que dicir que tiven a sorte de coñecer a Uxía, porque tiven a sorte de que ela, por motivos que en parte se me escapan, pois, cando eu era docente na Facultade de Xornalismo, o ano pasado, pois achegouse a mí para solicitarme que dirixera o seu traballo de fin de grau, que leva justamente ese título. Eu devo dicir que nunca foi tan sinxelo dirixir un traballo de fin de grau, porque o traballo prácticamente, como Uxía é tan competente, tan eficiente, tiña as ideas tan claras do proxecto audiovisual que quería levar a cabo, pois a verdade foi non só sinxelo, senón que foi moi placentero dirigir ese traballo de fin de grado que se defendeu na Facultade de Xornalismo en xullo deste curso pasado, en 2019, porque Uxía é graduada en xornalismo e agora mesmo, por fortuna e polos seus méritos sobre todo, está exercendo como xornalista no Galicia Confidencial, no marco dunha bolsa CEUGA, do programa CEUGA, e o que xos ven presentar aquí é precisamente, podríamos dicir que unha especie, é un proxecto multimedia, non? O seu TFG é un proxecto multimedia porque consta, a parte, digamos, da parte escrita do traballo, consta por outra parte do diseño dunha página web que imos ver aquí, e tamén en esa página web están colgados toda unha serie de contidos audiovisuais que son basicamente entrevistas que realizou a persoas que viven hoxe en día na periferia urbana de Santiago, en concreto na aldea do Viso, que seguro que casi todas as que estamos aquí pois a coñecemos, non sei se os pensades de fora, pero bueno, van a tener unha volta por ali. Seguro que se digo Cidade da Cultura, eso sí que se sona máis, non? Sí. Bueno, pois, o que había antes da Cidade da Cultura, sigue existindo hoxe, non? É un traballo no que se reflexiona sobre a construcción social da paisaxe, do territorio, sobre a relación entre os procesos de urbanización podríamos dicir, os reductos ou, digamos, a persistencia de aldeas rurais en entornos de desenvolvemento urbano, non? Entornos periurbanos. É unha reflexión sobre os lugares que lle quedan ao mundo rural nas periferias das cidades, non? Algo que en Santiago é moi visible, non só coa aldea do Viso, senón tamén, por exemplo, na zona da Peregrina ou na zona de Conxo ou noutros barrios da cidade, e que, en este caso, focalizou nesa aldea. E como veredes, a min unha das cousas que me parece moi interesante do traballo é que ten unha potencia de abordaxe transdisciplinar moi importante, non? É un traballo que pode remitir a xeografía, remite a antropoloxía, remite a socioloxía rural, remite a historia e remite tamén un achegamento xornalístico. Así que, sen máis, deixo-vos con Uxía. O procedimento será habitual, terá os 45-50 minutos de exposición inicial e logo iniciaremos pois un debate con ela, con preguntas, comentarios, o que nos suxira a súa presentación. Bueno, pois moitísimas grazas por convidarme e moitísimas grazas por a presentación e por ter confiado no meu proxecto. Bueno, pois como ben explicou Lanero, pois o meu proxecto que se marca dentro do traballo de final de grau, pero pretendo me gustaría moito continuar nun futuro non moi lexano, pois chamase Aldeas Galas, vai sobre
aquelas realidades que resisten na periferia das cidades. Neste proxecto, quixera empezar explicando onde me sitúo xeográficamente para analizar estas realidades. Entonces, sitúome nese primeiro punto onde a cidade deixa de ser cidade. É dicir, nesa periferia máis inmediata, onde se comeza un pouco a confundir o rural máis o urbano. Eu creo que todas temos este tipo de imaxes mentais de unha muller con súa horta ao pé dun edificio ou uns animais ao cabo dunha cidade. Un poquinho antes de empezar o proxecto, lía en outra idea de Galicia de Miguel Anxo Murado, pois que a Galicia rural estaba presente en as cidades, que igual que lle pasaba a Grecia co mar, pois en Galicia o campo nunca estaba lonxe, nin física nin espiritualmente, que podía xurdir espontaneamente pois no dito dunha conversa nunha taberna ou nun refrán agrícola co que un médico ou unha médica pois tranquilizaba ao paciente. E, polo tanto, pois é esta a idea fundamental da que eu parto neste proxecto, que rural e urbano son realidades, non son realidades alleas, senón que son realidades que se entremesturan e que moitas veces esta mestura pois fai que ambos modelos colisionen ou outras veces pois que conxenen ben. Vale, por que me situo nestes espazos? Pois porque considero que son espazos aos que non moitas veces prestamos atención. Cando viaxamos cara ás cidades, pois moitas veces son espazos, realidades urbanas que quedan aos lados das vías de comunicación, das autopistas ou das autovías que tantas hai por Galicia, e o destino sempre é a cidade, e a velocidade a que imos pois impide que nos fixemos nesas realidades. Tamén quería dicir aquí que esas vías de alta velocidade impiden tamén, pois iso, que viña dicindo, o diálogo co territorio. Gústame moito como explica Arias Sierra en Periferias y Nueva Ciudad, que di que deixan feridas profundas sobre a paisaxe, que mentres que as antigas estradas eran elemento de convivencia compartida e as súas trazas respectaban a topografía, estas novas autoestradas rompen o diálogo co territorio, provocan, por tanto, o illamento e o anonimato da paisaxe rural. E, por tanto, considero que son, de algún xeito, paisaxes da invisibilidade, paisaxes máis ocultas ou que pasan máis desapercibidas, as que pouco pousamos os ollos e que mesmo son máis precarias, porque as políticas das cidades, as políticas ás que están dirixidas, as políticas non se dirixen a estes lugares, normalmente están dirixidas máis ben ás cidades, non ás periferias. Por lo tanto, están máis desatendidas. Como me posiciono fronte a estes espazos? Que punto de vista adquiro? Pois entendo estes espazos como lugares que resisten á urbanización, que resisten á creación de vías de comunicación, á construción de polígonos industriais, á especulación do solo, aos megaproxectos como a Cidade da Cultura ou proxectos deste tipo, ás expropiacións e aos novos usos dos espazos. Neste contexto, son lugares que resisten un estilo de vida máis achegado ao rural, ainda que teñen instaurado ou van recollendo as dinámicas urbanas, porque a cidade tamén funciona como lugar de servizo para
onde están os servizos para estes lugares. Entón, o que eu quixen analizar pois foi que impacto teñen estas estruturas sobre o territorio. Buscando un lugar, agora vai un vídeo, buscando un lugar onde que fose prototipo, que fose arquetipo de todas estas características que eu intentaba analizar, pois atopei o Viso, que está na parroquia de San, en Santiago de Compostela, que é unha aldea que está afogada por unha serie de estruturas urbanas que están ao seu redor, que son pois, a AP9, as vías do tren, a SC20, a Cidade da Cultura, o multiusos Fontes do Sar, o Estadio Vero Boquete e a propia cidade. Entón, pois, no medio de todo isto, hai un grupillo de casas, pois, as que segue chegando o panadeiro todas as mañás, ou as que segue indo pois, un camión, unha furgoneta co peixe 2 veces a semana, ou onde segue habendo hortas, onde seguen tendo animais, vacas, onde levan pois, un estilo de vida chegado ás dinámicas rurais. Entón, a la fun, falei cos veciños vou poñer casi, cando proxectes vou apagar toda a luz, porque sí. Bueno, vou poñer un primeiro vídeo que incide pois, nestes contrastes entre o rural e o urbano que se producen no Viso, pero que tamén se espallan ao longo de todo o territorio, de todo o país. Pois un poquinho para entender como se foi configurando, como se foron configurando estas periferias, pois hai que ter en conta o proceso de urbanización
que se levou a cabo no territorio ao longo de toda a historia. Bueno, esa parte seguro que vas a vedes moito máis que a mí, entón, pero bueno, fixen un repaso polos puntos clave da historia que puideron favorecer pois, a construción destas periferias, e centreime concretamente na década dos 60, cando apareceron pois, as novas formas de ordenación do territorio que provocaron pois, mutacións espaciales, non? Unha fórmula concreta que era da urbanización difusa e que supuxo pois, a expansión da cidade cara aos seus espazos limítrofes. Logo tamén, xa na década dos 80 ou dos 90, pois, as vilas pasaron a exercer como capitais de comarca e comezou a producirse un movimento centrífugo cara a elas, de persoas, e todo isto supuxo unha completa reorganización do territorio, tamén impulsada pola especulación do solo, que fixo que as periferias foran lugares pois onde os límites entre o rural e o urbano fosen máis difusos, non tan concretos. Concretamente na cidade de Santiago, gustaríame tamén facer referencia a que estas periferias, concretamente no lugar do Viso, funcionaban como fornecedoras de produtos agrícolas para a cidade. Había un traspago, non hai moito, constante de mulleres co cesto na cabeza que levaban os produtos que plantaban nas aldeas á praza da cidade. Polo tanto, estas periferias, estas aldeas, eran fundamentais para o mantemento das vilas. Hai aquí unhas citas dunhas cantas veciñas do Viso que me parecen moi significativas. Dicía, por exemplo, Isabel que aquí no Viso, a que non era lavandeira, repartía leite. E todas así, a muller aquí non tiña outra función. Eu cando viñen para aquí e vin a todas as mulleres co cesto na cabeza, dixen, mi madriño, a que me espera? Eu pensei que ao chegarmos tanto a Santiago isto non pasaría, que as mulleres non andarían así, pero eran máis escravas que hasta a aldea de Budiño. E Mercedes dicía, cultivábamos e vendíamos na praza ensalada, cenoiras, patacas, ovos, facíamos 2 viaxes coa cesta ata a praza. Eu máis as cuñadas, moi traballadoras, toda a xente moi traballadora. Dicía Marisol que eu teño repartido leite, pero en coche, movíame pola cidade de maravilla con miña express roja. Dicía Isaura que mamá lavaba para o pueblo, cobraba 100 pesetas ao mes. Diranches veciñas, a roupa da señora Herminia, cagaban os paxariños nela do branca que estaba. E tamén unha cosa que me parece moi significativa é que entenden a cidade refírense á cidade como pueblo, non como cidade. Eles son aldea e Santiago, pois ao pueblo. Ainda agora é así. Nada, quería rematar esta primeira parte da exposición con outra cita de Marisol, que tamén se veciña do Viso, que dicía que o outro día foi ao estanque que fixeron da Cidade da Cultura e ali pensaba, ali sí que nós tiñamos leiras e ainda vimos o Soutiño Grande, dixen para min, este era o noso Soutiño Grande. Considero, non sei, gustaríame rematar esa parte facendo ver pois a necesidade de reflexionar sobre os usos que damos ao espazo, supeditada moitas veces ao poder económico político, non sei, ter en conta pois onde quedan estas identidades locais, todos estes procesos que se dan hoxe en día. Estánse cuidando? Penso que nelas está a riqueza do noso país e do noso povo e que está en nós cuidados. Dicía Mar Badal, Vidas a la intemperie, que estamos cambiando un mundo sen paisaxes por unhas paisaxes sen mundo. Bueno, creo que
é importante que paremos esta tendencia. Vale, e agora, pois, vou ensinar a páxina web. Ai, esquecime, pero bueno, tiña aquí pois como foi mudando o lugar do Viso. Bueno, esta é a situación xeográfica do Viso, todas as estruturas que o rodean, e ese triángulo de aí, pois é o Viso. E isto é como foi mudando ao longo do tempo. Non sei, pareceme que se ve ben pois, como se van construindo as diferentes infraestructuras e como muda o espazo. Esta é a página web que fixen. Vou poñer, hai 4 vídeos, falei con máis persoas, pero gravei a 4 perfis concretos, e vou poñer pois, 2 deles que me parece que explican super ben as cousas e que falan moito mellor que a mí. Muy poquito. O Viso significa para mí o lugar donde nací, o lugar donde me crié, que é donde me gustaría vivir, ¿no? É ese lugar do que te sientes identificado, ten algo que forma parte de ti. Entonces é como que vai ligado sempre a tua vida. Nós aquí somos a Casa do Quinto, ¿no? Primeramente por aquí conocemos por a Casa do Quinto, o Chucho do Quinto, que é meu abuelo. De feito, eso, aquí ti preguntas ya no mellor por unha persoa e dille o seu nome de apellidos e non a coñece. E, sin embargo, dille a casa da que é o alcún e todos nos coñecemos por aí. Aí está a Casa de Cañeira, está a Casa dos Piscos, están todos temos así alcumes. Pois o lugar do Viso da descripción é eso, é como rural, non un rural propiamente dito, pero si o máis próximo rural dentro dunha cidade, non? Tes os beneficios dunha cidade e a desconexión do rural. Para unha persoa que non sei, que tiña familia, que tiña nenos pequenos, é un sitio tranquilo, onde os nenos poden xogar na rúa tranquilamente, onde que pode salir nas noites de verano ou anoitecer para os veciños, estás tranquilamente sentado na rúa sin problema, tens esa tranquilidade, esas comodidades. Os veciños son as persoas que máis próximas tes a ti, no caso dunha necesidade, dunha urxencia, tens máis próximos que un familiar. Ahora non hai ese laboreo conxunto, pero sí que para calquera necesidade, para calquera axuda, para calquer favor, acodes a xunto un veciño e non hai ningún resolve. Despois da velocidade que transcurre na vida moderna, na nosa vida, pois chegas despois dun novo día de traballo, chegas aquí a tranquilidade, un repouso, sí. Unha vez chego a casa, teño un traballo tamén, non quero atender os animales, pero ese traballo sen presa, con tranquilidade, con máis cariño, con máis pousado. Actualmente dedico a veterinaria, traballo nunha sociedade cooperativa. Os animais ou un pouco che gustan, ou os amas ou os odias. Eu neste caso tuve unha suerte de nacer no medio deles, sempre me apaixoaron e encamiñei un pouco a miña vida e a miña formación a que poder traballar con eles.
Bueno, aquí agora mesmo hai 4 vacas adultas, 4 xatos pequenos, 4 porcos actualmente, e despois galiñas que en torno a unha docena máis menos e outra docena de polos pequenos. O meu día comeza aquí, non? Desde que me ergo, o primeiro que fago é baixo aquí, atendo e limpio isto, non? Deixo botos de cerros a mamar, botei de comer as vacas, botei de comer os xatos, botei de comer os porcos, despois almorzo eu e marcho para traballar. Isto é en torno generalmente sobre as 7 da mañá, non? A miña hora de marchar para traballar son sobre as 7:30, entón procuro deixar isto xa antes feito. Unha vez que retorno a casa, generalmente o punto final tamén é este, non? Pero xa despois pola tarde acompañado do meu pai, que generalmente por esas horas está pola casa, xa, bueno, habería que recoller as vacas que generalmente botas meu pai ao mediodía, a fora a pastar, e unha vez que as recollemos, podemos a botar os xatos a mamar, a maior é cando aproveitamos para mover o grau de millo para facer fariña, e máis para facer as camas do gano, botar o estrume nas cuadras. A horta é como un autoabastecimiento, non? Ter ti a tua propia verdura, que sabes como a criaxes, que sabes que non leva fitosanitarios, que leva só abonos orgánicos e que comes un pouco máis natural, non? Entón, sí que é certo en que épocas en que non somos capaces de producir determinado tipo de verduras ou hortalizas polo tempo, pola climatoloxía, sí que as compramos. Despois, na primavera e no verano intentamos producir nós mesmos toda a verdura que se consume na casa. Cando se plantan as patacas, cada vez menos, porque a xente vai se escaqueando, non? Pero sí que ese día é un traballo no que viña a familia, non? Un traballo que chamas a tíos, primos ou tal, e que se fai máis, tanto puñelas como recollelas, sí que se fai máis en familia, non? Que poderíamos ser, se quixéramos, autosuficientes, non? Teríamos esa querente de determinados produtos como peixe fresco e todo eso, pero sí que poderíamos perfectamente vivir sin depender da gran cidade. Sí que temos propiedade, temos terreos nosos, terreos familiares e terreos de veciños que non teñen animais e non cultivan, entón, por proximidade a terreos nosos, traballamos nos e cultivamos nos. Prácticamente nós o único que temos é pasto para as vacas, pradera para a recolección de forrajes e despois labradío que sembramos a maíz e cebada. Prácticamente é os únicos cultivos que temos. Cada vez máis incompatible, non? Cas estructuras. Digamos que por unha parte a autopista AP9 que nos pasa pola parte este, como a cidade da cultura, como as outras infraestructuras, cada vez van medrando máis hacia nós e van nos reducindo espacio, e a parte provoca un trasiego, un movimiento de coches, de persoas que nos impiden un pouco realizar as nosas actividades diarias con normalidade. A construcción da AP9 en principio xa nos limitou, non? O paso de, digamos que a caída deste monte estaba toda acabada aquí en Viso, entón o acceso ás fincas máis aloixadas era sinxelo. Que a construcción da AP9 xa nos limitou un pouco ese tránsito porque nos obligaba a pasar por determinados puntos sobreelevados, sobre todo aquí utilizamos os sobreelevados sobre a AP9. O problema é que era unha vez que ampliaron, suprimiron eses pasos sobreelevados e temos que facer uso dun paso inferior que nos fai dar un rodeo bastante grande para mover o gano, digamos, aos prados que están na caída do monte, pola parte superior da autopista.
o que nos provoca iso, que eses prados prácticamente quedan nos inservibles para pastorear.